Gracias, Presidenta. Bo día tamén a xente que nos acompaña dende a tribuna, estudantes e os promotores da ILP. É un gusto ver o señor Castro, co que últimamente comparto o seguimento do Mundial, porque está ben as declaracións, pero vostede máis eu falamos todos os días de como seguimos. E ademais, con esta camisola, porque eu ademais tive a oportunidade non coa de fútbol gaélico, pero sí de xogar baixo bandeira galega, camisola galega, sempre un gusto rememorar como xogador e como entrenador. A verdade é que tive a oportunidade de xogar tamén baixo camisola española, pero vou recoñecer sin ninguna secundaria. Gardo con cariño o meu equipamento da selección galega e non sei que pasou co da española. Digo sin ninguna secundaria, pero gardo con moito cariño, a pesar de que agora xa evidentemente xa non me sirve hai moito tempo, non é eso. Vostedes propoñen aquí unha iniciativa que recollen dunha ILP que evidentemente propón unha batería de medidas coas que prácticamente na súa totalidade é moi difícil estar en desacordo. A normalización lingüística, a promoción do deporte, integrar o deporte masculino e femenino, en definitiva unha serie de valores que son inherentes ademais ao deporte e que é moi imposible desacoplar da propia práctica deportiva, e coa que obviamente estamos todos de acordo. Pero vayamos ao esencial. Vostedes o que propoñen é a oficialidade das seleccións e sobre isto hai un debate, temos que recoñecer que hai un debate. Podría ser por un criterio deportivo. O criterio deportivo da oficialidade, que o que implica, para ser claros no debate e non darnos voltas, que implica que non existirían seleccións españolas e si existirían seleccións galegas e, por tanto, todo aquel deportista, home, muller, que fora galego ou galega tería que competir baixo a selección galega, en caso de ser seleccionado. Non se preocupe, non se alporice, que lle vou explicar agora por que é así. Pero como sen excluíntes, porque non existe en ningún lugar a posibilidade de elexir por parte dos deportistas, nós o que plantexamos é algunha dificultade. En primeiro lugar, non existen categorías base de formación, porque aí hai seleccións e, salvando algunha excepción moi puntual que é prácticamente inexistente, as seleccións galegas existen e compiten, e iso é positivo. E en alto rendemento, como nos defendemos a existencia que xa está tardando moito dende 2009 en recuperarse seleccións galegas para moitas das competicións e partidos que se xogan, e iso claro que o defendemos, non nos cadra tanto a oficialidade porque exixe esa exclusividade. E esa exclusividade é unha dificultade para competir internacionalmente, e xa non se trata únicamente de que o nivel da competición, cando un non ten aspiración internacional, baixe, sino que hai moitísimos recursos detrás dos sistemas deportivos que son algo máis que seleccións. Moito máis, os centros, as oportunidades, os medios, a financiación, incluso a financiación que non teríamos capacidade agora mesmo de aportar, e que moitísimos deportistas beneficianse dela sendo parte de plans estatais. E, por tanto, nós aí vemos dificultade, e así o ven moitos e moitas deportistas os que tivemos a oportunidade de consultar. Non lle direi se cito algún deles, que pode ser, pero en todo caso que transmiten que eles teñen toda a vontade, e esa tamén é a nosa posición, de participar en seleccións galegas, pero que non sexa excluinte no feito oficial. Porque en realidade isto non é un debate deportivo. Tamén temos que ser un pouco máis claros. E non se trata de decir que o deporte e a política non se poden misturar. Eu defendo aquela lección que deu Paul Breitner de debemos centrarnos no deporte pero non ser eunucos políticos, e creo que tiña toda a razón do mundo. Isto é unha cuestión que ten que ver con algo máis. Por tanto, vayamos a eso máis. É unha proposta que no que tocante exclusivamente á oficialidade, senón que todo o demais compartímolo, e aí vai a nosa emenda, é inoperativa. Vostede, señor Castro, puso algúns exemplos, pero non son reais, teñen algo de trampa. Non é operativa. Xogos Olímpicos. A decisión de competir en Xogos Olímpicos é da propia Organización dos Xogos Olímpicos, que recoñece directamente os países que están recoñecidos pola ONU, exclusivamente. Non o vamos a cambiar aquí, por tanto, quedaríamos sin xogar se queremos recoñecer oficialmente de maneira excluinte a selección galega. E as federacións internacionais recoñecen as normativas estatais. Por tanto, debemos ir aí a modificarlo. E este non é un debate que teñamos só nós, sino que é un debate que está no plano estatal. De feito, está en trámite a Lei do Deporte do Estado, aprobouse no Congreso neste mes pasado, xa que estamos en decembro, leva registrada dende abril, e a partir dese traballo irá ao Senado e volverá de volta. E aí existiu un debate sobre as federacións autonómicas e as seleccións autonómicas. Debate que se resolveu por maioría, non necesariamente todo o mundo de acordo, evidentemente, e que implica
algunha cuestión que creo que é importante que reflexemos. En primeiro lugar, o modelo que se adopta en España é un modelo bastante habitual dentro dos máis avanzados. Quere dicir que non é un modelo que defenda exclusivamente a selección española para todos os deportes. Non é así. Non é así. É certo que é un modelo que pode ser discrepante, pero non é así. Recoñece a posibilidade, e nós estamos non só de acordo, sino que votamos a favor deso, de que aqueles deportes con vinculación tradicional ao territorio teñan a súa propia posibilidade de ter selección propia. Incluso recoñecendo algúns espazos como aqueles deportes que demostren a súa tradicionalidade, por exemplo, tendo federacións previas ás federacións internacionais, ou a propia Federación Nacional na que agora estiveran inseridos. É o caso do fútbol gaélico, que con esta lei podería competir, e é o caso tamén do fútbol británico. Por eso Gales pode competir en fútbol, en cricket, en rugby, pero non en baloncesto ou noutros deportes, porque non teñen esa federación recoñecida. Por lo tanto, cando falamos de que Gales ten selección, non. Gales ten selección nalgúns deportes, e está ben, pero porque a selección de fútbol de Gales ten unha antigüedade moito maior que a propia Federación Internacional de Fútbol, xa que vostede falou exclusivamente de fútbol. En realidade, todas as realidades que vostede está defendendo aquí, lexítimas e boas, están defendidas nesa lei do deporte. Fronte a que nós votamos a favor, o PP votou en contra, e o BNG abstívose, se non me cuadran mal as contas. Pero permítame, porque non me podo resistir, que o BNG fixo unha emenda a esa lei. E voulle a ler sobre este punto, fixo máis, pero sobre este punto. Para a participación en actividades ou competicións deportivas oficiais de ámbito estatal ou internacional, as federacións deportivas de ámbito autonómico as federacións poderán integrarse, se o desexan, nas federacións de ámbito estatal ou participar directamente. E non podemos estar de acordo, porque esa é a proposta do BNG. E non podemos estar de acordo por dúas cuestións. Primeira, porque vostedes deixan a decisión en mans das federacións, e non o compartimos. Si é un criterio estrictamente deportivo, falemos do deporte, pero creo que chegamos á conclusión de que non era estrictamente deportivo. Por tanto, non podemos deixar as mans das federacións isto, independentemente de que algúns estemos pensando agora en algún presidente de federación. Pero, máis alá deso, non podemos deixar en mans das federacións. E, ademais, porque permite habilitar que algunhas federacións, segundo o criterio da propia federación, decidan ou non facelo. Si é un debate simbólico, que o é, e é un debate identitario, que o é, como é posible deixar os símbolos en mans de estruturas privadas como as federacións? Que valor teñen os símbolos cando a decisión do que se fai coa identidade nacional dun país queda en mans das federacións? Non é unha emenda que respete a iniciativa legislativa popular que trae aquí, que é moi coherente en si mesma. Un pode estar de acordo ou en contra, pero a emenda do BNG non respeta esa identidade, porque entrega a decisión da identidade, se é que a selección galega ten que responder ao criterio de identidade nacional. Entón, por que van a decidir as federacións? Que, repito, son entidades privadas. A ver se é que os símbolos van a decidir entidades privadas. Isto xa a nos complicaríanos aínda máis a decisión. Pero, en todo caso, non estamos de acordo con esa emenda, que, por suposto, nós no Congreso rexeitamos. O BNG, obviamente, presentou unha e votou a favor, pero non saiu aprobada. E nós defendemos, sí, a proposta que fai a actual lei do deporte, que habilita que en certos deportes, ali onde se demostra tradicionalidade, é viable. Está pensado, sí, originalmente para algúns específicos. O deporte, o fútbol gaélico, a pelota vasca, porque hai que ser realistas. Tampouco ten sentido nunha defensa unilateral dunha España única, unida, grande, libre, que a pelota vasca non teña unha identidade propia, ou non defende que teña unha identidade propia en Euskadi, non nas Vascongadas, en Euskadi, tamén en Navarra, e que se poida xogar ali con seleccións propias. Ou que o fútbol gaélico, que non o xogan en Cartaxena ou Gallá, sexa propio da nosa terra e, por tanto, poidamos ter selección propia. Porque, ademais, así o recoñecerán, aí sí, esa vía, as federacións internacionais, porque ese é o modelo que utilizan tamén as federacións internacionais. Por tanto, a lei do deporte que fai a abrir esa posibilidade ali onde ten lógica identitaria dende o noso punto de vista e facelo na liña na que fan todos os países. Tamén o modelo británico, que é o defendido. Tamén o modelo británico, que é o modelo exemplar, que solamente permite seleccións nestes deportes. Podesme escapar algún, cricket, rugby, fútbol, deportes tradicionais anglosaxóns e, por tanto, que tiñan esa identidade e ese arraigo antes das federacións internacionais. Por tanto, nós creemos que si é un criterio deportivo é debatible,
legítimamente debatible, pero debatible, que normativamente é inviable, porque non seríamos recoñecidos e, por tanto, estamos intentando debatir sobre algo que non nos recoñecerían e, por tanto, estaríamos perxudicando aos nosos deportistas, e iso tampouco pode ser o obxectivo. E se é simbólico, entendemos a intención simbólica, pero non compartimos enfrentar bandeiras. Nos creemos na identidade das persoas e, ademais, non compartimos a proposta que fai o BNG, que deixa en mans das federacións a decisión de se o deporte pode escoller ou non, que eso é o que vostedes antes me apelaban, de que non é excluinte. É excluinte, porque non hai ningún caso dun deportista que, sin cambiar a nacionalidade, e aquí non se podría cambiar a nacionalidade, porque eso é unha cuestión que vai por outra vía, polo de agora, o que non, como non se podría cambiar, non poderían ser un deportista que pode escoller xogar este ano xogo por Galicia e mañán por España. Sería excluinte, forzadamente para os deportistas, aos que, por certo, algúns tamén poderían opinar o contrario. Por tanto, nós o que facemos é unha proposta que plantexa levar o marco competencial ao máximo. Reivindicamos a necesidade das seleccións nacionais, identifícanos, pero que non queremos entrar en confrontación con outras seleccións cando normativamente é un disparo no pé e cando en realidad deportivamente tampouco tería moito percorrido para nós. E, por tanto, remato xa, Presidenta, nos defendemos esta emenda que plantexamos porque vai acorde ata o máximo teito competencial con aquilo que a Lei do Deporte aprobada habilita e que, ademais, deixa o espacio para facer a reivindicación máis natural, que é que os que tivemos e os que non teñen, pero teñen vontade de sentirse identificados coa selección galega, poidámoslo seguir facendo ata o máximo das posibilidades que tengamos. Porque, repito, eu xoguei baixo esa camiseta e foi un enorme orgullo. Encantaríamos volver ter a oportunidade, aínda que eu era unha xoven promesa, pero agora xa crecí. Moitas gracias. E entón non teño oportunidade. Moitas gracias. Moitas gracias.